Pois imos, bueno, imos deixar que chegue todo o mundo, 30 segundos arriba, imos facer un acto moi rápido, moi benvidos e benvidas nesta, bueno, situación que estamos vivindo. Imos facer a presentación dun día histórico para todos os que estamos vencellados no Club Baloncesto 6 do Nadal Coia, porque supón un paso adiante na historia. Damos a benvida a todos e todos os representantes das autoridades, empresas colaboradoras, tamén, como non, parte da directiva, parte de algúns membros do clube que se achegaron. E imos facelo moi rapidiño, porque sabemos que hai presa. Para comezar o acto e para dar a benvida e para que nos expliquemos un pouco que é o que imos presenciar, imos dar a palabra ao director deportivo do Club Baloncesto 6 do Nadal Coia, Sergio González. Por favor. Sí, podes quitar. Bueno, buenos días, gracias por estar con nosotros en un momento bastante especial para la entidad, para la gente que, bueno, por ahí debe andar allí, que lleva desde uno de los primeros momentos del club. Y bueno, ha habido una campaña de este cambio de escudo con muchos vídeos, con muchas incertidumbres, con muchas dudas y con muchas frases sobre el cambio, sobre lo que supone un cambio para una entidad o un cambio para cualquier tipo de empresa a día de hoy. Hay una frase que llevo intentando memorizar desde ayer para no decirla mal, que es: solo la renovación puede mantener, si te quedas parado se retrocede. Entonces, bueno, nosotros como club tenemos un poco esa frase como una máxima, ¿no? Es decir, no estar parados, estar siempre renovándonos, estar siempre actualizándonos. Ahora tuvimos un confinamiento producto de una pandemia y hemos estado también haciendo cosas, buscando ideas para poder entretener a jugadores, a familias, a todo el baloncesto y al deporte en Vigo y en Galicia. Aparte de ese momento que es difícil para todos, hemos pasado ahora a formar parte de una competición superior en femenino. En el senior femenino competirá en una liga superior, que es la Primera División Grupo Norte, por primera vez en la historia, con lo cual digamos que somos un club constante, en constante cambio, en constante evolución, y eso es lo que nos permite mantenernos, ¿no? Estos días, bueno, estos días, estos meses, me decían, salís en todas partes, estáis en todas partes, y yo decía, bueno, eso es bueno porque realmente quiere decir que para la ciudad de Vigo somos un referente de deporte, de baloncesto, para el baloncesto somos un club referente donde mucha gente se mira en nosotros y en cuanto al escudo, que es lo que nos trae hoy aquí, y de nuevo agradecer que compartáis con nosotros este momento importante, para mucha gente que llevamos un poco en la entidad desde pequeñitos, yo digamos que he crecido desde los 14 años, 13 años en el 6 de Nadal como jugador, luego como entrenador, ahora como director deportivo. He visto pasar por el club a mucha gente, a muchas juntas directivas, ahora también renovamos la junta directiva con un grupo de trabajo extraordinario, con una presidenta que capitanea un poco el barco de una forma excelente y envidiable. Y bueno, el cambio de escudo simplemente es una renovación de una imagen, el dar un poco un cambio a esa imagen, a renovarla, a modernizarla, pero mantenemos la misma idea, la esencia de trabajo, de formación, de trabajo coordinado, de trabajo coherente. Y bueno, un poco esto es la idea que quiero transmitiros, agradeceros de nuevo todo el apoyo, entrenadores, directivos, autoridades, empresas y amigos y amigas que nos acompañáis, que esto no es un punto y seguido, esto simplemente es una coma para simplemente modernizar la imagen, y esperemos que os guste y que a partir de ahora podamos, con más orgullo si cabe, llevar el 6 de Nadal por Vigo, Galicia y España adelante. Muchas gracias. Ben, ides notar que rápido van, bueno, o dinamismo destes eventos é o que teñen. Estamos a punto de vivir o momentazo que levamos esperando moitos meses, porque levamos traballando moitos meses nisto. Eu levo con isto enriba da mesa dende hai 6 meses, sen poder usalo. E por fin hoxe vai ser o día en que cambiemos. Pero antes quero dar as grazas tamén á Federación Galega de Baloncesto, que estivo apoiándonos, bueno, durante todo o tempo, pero moi especialmente nestas épocas de confinamento, onde tivemos pois algunhas cousas que puxemos en marcha, eles estiveron connosco nestes momentos difíciles. Moi breve, Alberto, porque estamos cousa express, xa sabes, pero xa que está, imos recibir ao representante da Federación Galega de Baloncesto, Alberto Zato, para que nos dé unhas palabras. Grazas, Alberto. Bueno, pois coa brevidade que é menester, porque estamos todos esperando esa novidade que está aí debaixo de ese tapiz negro. A verdade é que non sei por onde comezar, pero vou comenzar polo final. Parabéns, parabéns por moitas cousas. Sobre todo, parabéns por saberse reinventar. Este é un club dende a súa fundación, eu fun testigo desa fundación e refundacións subsiguientes. Dende a súa fundación como agrupación deportiva escolar, evidentemente con base en un colexio público de reconocido prestixio na cidade, pois dende ese mismo intre ata os tempos de agora, esta entidade realmente foi capaz de reinventarse nas súas xuntas directivas, nos seus directores técnicos, que Sergio xa se daba desde unos cantos como en la dirección técnica, evidentemente reinventarse como sí, Sergio di que non cambia la filosofía, pero tamén a filosofía a veces é necesario que cambie. Parabéns simplemente por, e repito, por seguir reinventándose e seguir sendo un referente do baloncesto galego. Moitas gracias, a seguir adiante, Sergio, e toda a xunta directiva e, por supuesto, todos os que poñen o seu grano de area nesta grande aventura. Zato, pasouche como nas cancións que non sabes nos concertos, que crees que acaban e aplaudes, pero aínda seguían un pouco máis, non pasa nada. E chega o momento, o momentazo, xa vedes que estamos gardando tamén todas as medidas de seguridade posibles nestes momentos. Un saúdo ás directoras, non? A directora do club do Colexio 6 do Nadal e a exdirectora Ángeles e Ángeles, grazas por estar connosco. E, se vos parece, vou pedir a presidenta e ao alcalde que nos acompañen a esa zona onde imos realizar nestes intres o momento que estábamos agardando. Amigos e amigas, esta é a nova imaxe do Club Baloncesto 6 do Nadal Vigo. E que mellor que, xa que hai que dicir, vou utilizar este, agora cambiamos a esponxa porque me falla, xa que tivemos a sorte de que Publigal fixese este maravilloso traballo, quero pedirlle á súa directora, vou dicir ben o nome que mo dixo, directora executiva, é así, verdade, a Ruth Davila, que tome o micrófono uns momentos para que nos explique un pouco técnicamente o porqué deste cambio de imaxe. Un aplauso para Ruth Davila. Hola, buenos días. Bueno, pues brevemente os comentaré que para Publigal ha sido un honor participar en la elaboración de este nuevo escudo para el Club 6 do Nadal, que como sabéis, en la temporada pasada cumplió 35 años, con lo cual participar en cualquier diseño o creación de una entidad deportiva es un reto muy emocionante y además son los escudos y los logotipos que tienen más durabilidad a lo largo de los años, no se cambian tan frecuentemente, entonces pues nos entusiasmó mucho realizar este trabajo. Nos basamos en el escudo anterior del año de creación de 1983, para conservar la forma circular y para conservar todos los atributos que hacían referencia fundamentalmente a Vigo, porque el principal cambio que se hizo en la denominación y en el escudo es incluir la palabra Vigo, aparte de reflejarlo en la gama cromática de los colores blancos y rojos. De hecho, la equipación principal lleva esos colores blanco y rojo, además de la bandera de Vigo y la de Galicia también. Entonces, el cambio fundamental en la denominación fue incluir la palabra Vigo, aunque Coia sigue muy presente porque forma parte del propio nombre del club y, por supuesto, la vinculación a el colegio y, sobre todo, el nombre que, como es una fecha del calendario, pues quisimos representarlo también dentro del círculo del escudo con esa bandera Roja con fondo blanco o azul en este caso, porque esta versión que representa la bandera de Vigo, y añadir el número 6, haciendo aún por encima más hincapié en que 6 do Nadal es una fecha en el calendario vinculada con la Constitución y por ello pues muy importante. Aparte, como en el mundo del deporte los números, tanto como las letras, son fundamentales, pues reforzamos para que el símbolo funcione solo con el número 6. Entonces veis que también incorporamos el año de fundación, 1983, porque a partir de 20-25 años se considera ya que se tiene un cierto peso como entidad. Y entonces quedó pues un escudo muy completo, redondo, como era el anterior, que hacía alusión como a una esfera solar, y aquí, bueno, pues lo transformamos un poco en la esfera de la bola de básquet, de baloncesto, para que no se pierda y se distinga también del otro club de balonmano que hay vinculado al colegio. Y entonces, pues básicamente los cambios fueron esos, intentando darle un toque de modernidad, actualización y que se leyera muy bien todas las partes del escudo, pero a la vez respetando y conservando toda la trayectoria de 35 años. Entonces, aparte de ello, como hay muchos niños y niñas, chicos y chicas en el club, en las categorías inferiores, en las escuelas deportivas y en todo lo vinculado, creímos necesario hacer un universo gráfico, que es toda esa iconografía de esos símbolos, de esos iconos, que bueno, en el digital y en las redes sociales se llaman emoticonos, pero diseñar unos propios para el club, vinculado con símbolos de victoria, como bueno, el marcar los tres tantos con las manos, la canasta que tiene esa llamita de fuego que recuerda al fuego solar del anterior escudo, y bueno, también la bola de básquet con el 6, y entonces creamos un universo gráfico muy completo para que se pueda utilizar y que dé mucho jugo en todo lo que ahora es audiovisual, que antes era físico y analógico, y en las redes sociales, para que refleje realmente todo el trabajo que está haciendo el club y sobre todo a esos 700 jugadores y jugadoras con sus padres, madres, abuelos, familias, el cuadro técnico, todos los directivos del club, que en total pues son más de 3.000 vigueses y viguesas que forman la gran familia del 6 do Nadal, que ya más que un club trasciende y es como si fuera una gran familia. Espero que os guste, que le guste sobre todo a los jugadores y jugadoras. Cuando vean las nuevas equipaciones van a ver reflejado realmente cuando ellos salen de Vigo, que representan a Vigo y que todo el mundo los conoce como Club de Vigo, por Galicia y fuera de Galicia también, en Portugal o a todos los torneos a los que vayan, que se sienten tan orgullosos, pues que ahora lo puedan ver reflejado también en sus equipaciones y en sus símbolos y escudos. Muchas gracias. Ben, estamos chegando xa ao final. Dixemos que era rápido, é así. Pero antes de que entren falar as autoridades, para pechar a rolda do clube, eu creo que é o momento de que pase polo micrófono a presidenta, recente presidenta do Club Baloncesto 6 do Nadal Coia, Iria Otero. Un aplauso para ela, por favor. Bueno, buenos días a todos, gracias por venir. Espero que os esté gustando el escudo. Llevamos con él desde finales de febrero, que nos lo presentó Ruth en las oficinas del 6, y estábamos deseando y nos moríamos de ganas de que lo vieseis todos. Nos paró todo el confinamiento, fue mala suerte, y ahí quedó, y hoy estamos, pues no sé, yo me siento como si fuese la mañana de Reyes. Es el gran regalo. Sergio me copió todo el discurso, ya poco me queda por decir, pero lo que sí me gustaría añadir es que al final este club lo formamos todos y todas los que estáis aquí ahora mismo, que este equipo humano es el que hace que este club pueda seguir adelante. Y espero que veáis pronto las equipaciones, que os gusten mucho, y queda mucho trabajo por hacer, pero quería dar las gracias a Sergio por todo el trabajo que hizo en el confinamiento. No tuvo casi el apoyo mío por otras circunstancias, pero el trabajo que hizo fue excepcional, se le curró muchísimo con el torneo del NBA, vídeos, teniendo al club siempre en alerta. Y es un chico que está a todas horas trabajando y eso a mí me fascina por la implicación que tiene con el club. Que sigamos así mucho tiempo y sobre todo las risas. Eso sobre todo. Bueno, gracias a todos por venir. Non cambiei a esponxa porque somos convivintes, pódese dicir, non? Vale, bueno. Perdón. E agora sí, imos rematar xa este acto. Gustaríanos agradecer tamén, como que non, ás administracións que sempre nos dan o seu apoio, que teñan un momento, unhas palabras para dar a benvida a este novo comezo do Club Baloncesto 6 do Naval, que, como ben dicía Sergio, non é un punto seguido, é unha coma, é un continuar a historia como o chío que xa estaredes vendo nas redes sociais e o vídeo de presentación que creo que agora mesmo xa debe estar colgado e que podedes consultar cando acabemos o acto. En principio, imos recibir aquí no estrado a Daniel Benavides, o xefe do, vou dicilo ben, porque claro, como tedes ás veces títulos longos, cústame, vou dicilo, vou tentalo. Xefe do Servicio Provincial de Deportes da Xunta de Galicia. É correcto, non? Un aplauso forte para Daniel Benavides. Moitas grazas. Bueno, bos días, alcalde, concelleiro diputado, compañeiras maestras do directora e exdirectora Ánxeles, directivos, aficionados, Alberte, compañeiro tamén, de profesión tamén. Bueno, primeiro, quería facer un recoñecemento ás dúas compañeiras que están aquí para que traslades ao claustro, pois iso, a gratificación por ese compromiso que tedes tamén de axudarlle o deporte a través de aí. Eu me acordaba ahora, eu estudiei no colexio público aquí ao lado, en Canicouba, e miraba pola televisión eses campeonatos de rapaces, e miraba que os colexios que había, pois que eran colexios San Viator, tal, e faltaban os colexios públicos aí, con un referente. E no 82, unha sensibilidade de uns pais, sobre todo moitas veces dos mestres que temos a veces medo a perder a nosa parcela, a que os pais veñan aí, que nos tal, durante 35 anos, vos, o equipo de baloncesto, que vades por altura, teño que defender a todos os deportes tamén, veño con esta, porque aínda non tiñades o logo voso para as mascarillas, entón veño co do Celta. Decía que vos que estáis dando aí non son 3.000, presidenta, son eses rapaces, eses pequenos rapaces que están e que teñen un colexio que vai, o nome do colexio que vai competindo por aí e que a veces o rapaz que entra moitas veces na escola dice yo quiero jugar también, ten esa ilusión e a veces xogan rapaces con vos e vos sin sabelo, é dicir, nas súas ilusións, nos seus soños están aí pertenecer a un equipo e un orgullo para Vigo, un orgullo para a provincia, un orgullo para Galicia. Quería ser máis breve que Alberte, que é difícil porque foi moi rápido, pero simplemente nestas xornadas que estamos, simplemente dicir que desde a Xunta agradecervos o traballo, a xente que son lexendarias, que xa non están vinculados polos seus fillos, sino están vinculados polo sentimento de pertenecer a un club, de continuar aí, dunha cidade, dun colexio, por quero dicir, das clases a mellor máis que teñen a veces que estades facendo esforzos por facilitar o deporte a xente que ten dificultades, nuns momentos que ahora nos damos conta do que significa ter dificultades e serias, non? O mundo do baloncesto vai a ter dificultades, temos que ser realistas, vai a ter dificultades porque sí temos un protocolo para adestramentos, pero para competicións vai ser complicado, porque xa non vai a ser baloncesto si facemos demasiadas modificacións, pero temos que avanzar, temos que tirar pa diante. En iso tedes un referente, decía antes, que Sergio, que cada vez que nos encontramos tomando café, pois aí aborda sempre con proxectos, con ideas e sobre todo con ilusión. Noraboa, noraboa por seguir con esa ilusión, enhoraboa á diseñadora, porque conxugas todo, estábamos mirando toda ese sentimento que pusestes no escudo e que se vai a visualizar non solo en Vigo, Pontevedra, Galicia e, por que non decir, sodes xa un referente a nivel estatal. Moitas gracias e noraboa a todos. Non. podo dicir que estaba cambiando as redes sociais, Sergio. Non po, que estiven cambiando toda a imaxe mentres estábamos aquí disfrutando deste evento. Imos recibir xa a penúltima intervención e estamos en tempo, estou moi contento, é moi complicado. Imos recibir ao representante da Deputación de Pontevedra, tamén outras administracións que nos axudan ao Club Baloncesto 6 do Nadal Coia, e recibimos ao deputado de Deportes da Deputación de Pontevedra. Un aplauso para Gorka Gómez, por favor. Bueno, bos días a todas e a todos. Eu vou a ser breve, por eso dos tempos, ademais despois fala o alcalde, entonces vamos a deixarlle tempo suficiente para explayarse, non? Bueno, felicitarvos en primeiro lugar a todos e a todas por o magnífico traballo que facedes. Sergio, fago extensivo a toda a xunta directiva, esta nova xunta directiva do 6 do Nadal, que dende o primeiro momento que tiven a oportunidade de falar con eles, víase ese impulso, esa necesidade de querer facer cousas novas, non? Cunha cousa que é clave, non? Non perder a filosofía do clube, esa filosofía da que falaba Sergio, que é a filosofía que dende o 1983 ten este clube, do fomento do deporte base, dos valores do deporte, é tan importante que esta imaxen, quero felicitar a Publigal polo seu traballo, representa neste escudo, non? Hoxe falamos do escudo, falamos dos proxectos de futuro, falamos fai uns intres dese ascenso do equipo feminino a Primeira División Nacional, Vigo un referente, a provincia de Pontevedra un referente a nivel de baloncesto, temos aquí representantes do baloncesto Anfip, un club de élite en cadeira de rodas, temos o Celta feminino en Liga 2 e agora temos a sorte de contar co 6 do Nadal nesa primeira división. Felicitarvos polo voso traballo, decirvos que dende a Diputación de Pontevedra seguiremos apostando nestes momentos tan complicados que estamos a vivir, pero seguiremos apostando polo apoio ao deporte, porque o deporte é, pois, como di moitas veces a nosa presidenta, unha revolución deste século. Eu creo que temos que seguir nese apoio permanente, aínda que as dificultades que temos neste momento son grandes, pero o voso traballo merece a pena. Entonces, bueno, decirvos que seguiremos estando aí, tanto o Concello como a Diputación sempre iremos da man para apoiarvos. Estamos moi contentos de estar neste acto, de seguir disfrutando das vosas victorias, sobre todo, o máis importante, desa formación dos nenos e nenas tan importante. Falamos dun clube que a nivel galego é o clube con máis licencias deportivas en deporte base, é digno de destacar. Eso fala moi ben do voso traballo, do esforzo de todos os pais, nais, membros da xunta directiva. Sempre falo das familias porque son tan importantes no desenvolvemento da vida dos rapaces e dese esforzo que fan por achegar os rapaces ao deporte. Nada máis, decirvos que contedes con nós, seguiremos apoiando e parabéns de novo a toda a xunta directiva, adestradores, xogadores e a Publigal por este magnífico escudo. Moitas gracias. Había xente que pensaba, ti imagínate que descubrimos o escudo e sai alguén e di, pois non me gusta nada. Digo, bueno, menos mal. Se alguén o pensa, que non é o momento para dicilo. É moi bonito, eh? Grazas a Publigal. Eu especialmente quero darlles grazas a Ruth porque levamos moito tempo dando callo con moitas destas cousas. É un placer traballar con xente como Publigal. Bueno, por suposto, Grupo CDC, que temos este maravillosa lona grazas á colaboración do Grupo CDC, que está... Ah, home, Carlos, que tal, como estamos? Aí había tempo que non te vía. Logo xa falamos, porque non é o momento tampouco, basicamente porque ten que entrar o alcalde. O que sí, antes de que pase a dar o discurso final ao alcalde, pídovos, por favor, que cando remate a intervención o alcalde, fagamos unha pequena foto de familia, xa marchamos e pechamos o acto. Moitísimas grazas a todos por estar aquí e que mellor broche de ouro para este evento de punto e seguido que recibir o alcalde de Vigo aquí no Club Baloncesto 6 do Nadal Coia Vigo, para que quede claro, Abel Caballero. Un aplauso para él, por favor. Carlos es un animador, presentador que imprime carácter y que durante tanto tiempo y al lado de Seis do Nadal foi sempre quen de facernos sentir a emoción dende a voz, dende a capacidade de ir contando, de ir narrando, pero a sustancia eran as nenas e os nenos de Seis do Nadal facendo básquet, facendo baloncesto. Xogando, desenvolvendo un deporte maravilloso, único, no que Vigo ten unha gran ilusión e un gran empeño en conseguir os máximos niveles que se podan conseguir en baloncesto. Inmediatamente cumpre ver para o director deportivo e para a presidenta, representantes de toda esa complexa estrutura que forma o Seis do Nadal, para as representantes de o claustro de profesores, profesoras, directora e exdirectora, porque Seis do Nadal é un proxecto total de educación e de formación. E na educación, na formación, hai unha parte que cada vez é máis central, máis importante, e que constituye unha cultura de vida, o deporte. O deporte xa non é unha actividade colateral. O deporte é unha sociedade que camina hacia o ocio, é unha forma de demostrar un mecanismo de entender a convivencia, a propia vida e a forma de o desenvolvemento. E se cadra o Seis do Nadal exemplifica de forma notable esta forma de entender a modernidade. Partindo de un colexio, unha zona de Vigo, na zona amplia de Coia, haber conseguido un mecanismo promocional educativo deportivo como o Seis do Nadal, equipos varios, diversos, de diferentes edades de baloncesto, é unha mostra de carácter, de querencia. É unha mostra, presidenta, director deportivo, de o carácter desta ciudad. Ese nome que aparece aí, Coia Vigo. É como nos entendemos isto. Pero o anagrama, o emblema, o distintivo, me encanta. Fantástico. Como é natural, eu xa o mirara. Non vaiades a creer que isto funciona igual para todos, non pode ser así. Eu tiña que telo previamente, verdad? Non tanto para dar visto bo como para chegar aquí sabendo como era. Cando mo enviaron, antonte ou onte, mirei que era unha forma magnífica por todos os impactos que vai producindo. E reflexa, querido responsable de a Federación Galega de Baloncesto, reflexa este deporte. E reflexa un número máxico, que é o número 6. Nós xa sabíamos que o número 6 era un número excepcional, e 6 do Nadal é unha expresión tan notable. Bueno, por eso fixemos as Navidades de Vigo, polo 6 do Nadal. Isto que deu a volta ao mundo non foi gratuito, foi ligado a esta forma de entender o deporte. Pero, mirar, cando estamos en momentos difíciles, e este é un momento moi difícil, é o instante de sacar carácter. E o carácter o amosa esta lona, impresa por CDC, que sempre están ao servicio da comunidade, ao servicio de Vigo, e todas e todos os que formades esta gran familia dos seis, é unha forma de trazar tamén este novo momento que empezamos a vivir. Empezamos a vivir a pospandemia, que foi o feito máis dramático que viviu a humanidade na súa visión global dende que hai historia escrita. Nunca había sucedido nada como o que sucedeu e está a suceder. O mundo entero quedou detido, completamente paralizado. Pero este é o momento de lanzar os vellos e sólidos proxectos renovados para continuar. É unha mensaxe de optimismo, deixádeme que vos lo diga. Presentar isto hoxe aquí, con todas vos e con todos vos, é unha mensaxe de o que temos que seguir facendo na cidade de Vigo, en Galicia, en España, en Europa, en este planeta. Porque temos que lanzar os vellos valores situados no ano 2020, no século XXI ben avanzado, e isto é unha mostra polo deporte, polo básquet, polo baloncesto, pola forma na que o facedes, polo que significades. E sabedes ben que sempre nos vades a ter ao Concello a voso lado. Mentras eu sexa alcalde, serei alcalde uns 25 anos máis, tedes garantizada a nosa presencia en esto, pero tamén a da Diputación. E quero falar en nome de a Diputación, porque a ligazón dende o Concello de Vigo con a Diputación é forte e consistente, e queremos implementar todavía máis cooperación. Todavía unha forma máis activa. Serán novos tempos, con novos protocolos, e a parte técnico-sanitaria pois tendrá que desenvolverse para permitir e saber como temos que proceder. Seguiremos moi atentos porque o máis importante sigue sendo a saúde, non hai nada similar a eso, pero ao final Seis do Nadal é unha forma saludable de facer deporte, é unha forma de crear novos valores. E deixádeme que vos lo diga, é unha forma de crear viguismo, de crear xentes responsabilizadas con a cidade, rapaces e rapazas xóvenes que creen en Vigo, que creen na súa sociedade, que creen na forma que temos de desenvolver deporte na cidade de Vigo, e aí continuaremos. Por eso é un gran motivo e unha gran ocasión. É seguramente un momento fantástico para mostrar a velocidade a que queremos progresar e proceder. Os meus parabéns, o meu entusiasmo, a miña cooperación, a de toda a cidade diante de esta e deste mecanismo de continuar, decirlle ao Colexio Seis do Nadal que seguiremos cooperando co colexio no sentido deportivo e no sentido educativo, pero con Seis do Nadal que trascende de a propia actividade escolar toda a nosa cooperación, porque Vigo cidade de economía sólida, potente, Vigo unha cidade de solidaridade, que no momento de pandemia foi quen de lanzar unha cobertura social excepcional. Vigo unha cidade potente de cultura. Por eso estamos presentando aquí, diante de un BIC, en un sitio irrepetible, como é os Xardines, Castrelos e o Pazo de Castrelos, pero Vigo é, ademais, e cada vez máis, unha cidade de deportes. E unha cidade de deporte e unha cidade de básquet, unha cidade de baloncesto, é unha cidade con valores profundos e sólidos. Parabéns e seguimos camiñando. Moitas gracias. Non, xa non fai falla, grazas. Pois vou pedir a todas as autoridades, a directiva, e ás empresas colaboradoras, por favor que se coloquen preto do novo escudo, coas máscaras postas, con todos os protocolos, para facer esa foto de familia e poñer o punto final a este acto. Moitísimas grazas a todos por estar aquí presenciando esta renovación do Club Baloncesto 6 do Nadal. Xa se van. Imos recibir a todo o mundo, mentres tanto. A todas as empresas colaboradoras, por favor, que se acheguen para poñer este broche de ouro á presentación da nova imaxe corporativa do 6 do Nadal Coia, que hoxe dá un paso máis na historia dende este marco incomparable como este Pazo Quiñones de León de Vigo. Moitísimas grazas a todos. E isto é só o comezo, porque dentro de nada, atentos ás redes sociais, porque imos presentar as novas equipacións e todo o que ven. Moitas grazas e moi bos días.